Non, é moi fácil. Estamos aquí, temos unha realidad social. Que sí que non é fácil, o que hai que saber é que queremos preguntar. Porque somos un toleras. Que buscas? Que buscas? E eu así hai algo que buscaría. E iso é un recurso, un método que podemos utilizar, que creo que non está utilizado. Non sei se en Andalucía fixaron algo de eso. Esa loca. Pero que eu creo que temos que recuperar eso. Vexo que sí, porque ya está de que sí. Pero hay que diagramar, ¿qué preguntamos? Claro. ¿En qué territorios? O punto de partida. ¿Qué hay diversidad? ¿Qué tipo de cultivos? Non son un estudo. Incluso, Podría ser un estudo de caso, pero sí, eso ya... É o mapa da Boyer. Eso é o mapa da Boyer, os sistemas de organización. Son División as galiñas agrarias y en cada zona los cultivos. ¿y cómo lo ves? Que conozco a un señor que lo hizo con los viejos en su pueblo y ahora él está ya reinventando cómo tiene que hacerlo para tener su En negocio, Holanda. ¿no? En el vino de aquí de Berín, al lado de Berín. ¿Y qué fue el oficio? ¿Ficha el tío? Sí. Entendí si conocías a un que ficha. No, pero conozco a un señor que está trabajando en vino, está mejorando, está empezando su empresa, está vendiendo todo el mundo, pero conocimiento de la gente de aquí, que está recuperando ya, que queremos recuperar. Para él ya sabe, que ni hay que... Bueno, no, pero unas entradas... A ver, este proceso se fixeron no Ribeiro, Sí. No Ribeiro, para recuperar todos os rapaces e a xente que ten de medio rojo para baixo, o que fixeron foi coller a seus pais e dices, a ver, pero ti que caralho tes aquí? Antes que tiñas, e isto como facías? E entonces como facías o viño tostado? E como eu, o meu pai de Xulia, te podes falar con el, claro, falache dun mundo que é o que están facendo os rapaces, de medio rojo para baixo. Pero claro, eles se dedicaron a facer cousas, descubriron, preguntaron o que había e estaban facendo, pois como están recuperando toda a experiencia, por eso eu que digo é facelo Sobre os vivos, non? claro, son os vivos, non, eles fixeron, cada un lle preguntou ao seu pai, non? Pero entonces, claro, llevan as axudas, obligados por a recuperación dos trastes e tal, e os máis listos conseguiron, bueno, Viña de Martín, de Medio Rojo, e cando ti lles preguntas, preguntando, pero isto como fixeron? Vamos, aquí xa o pai tiña tal, pero non chegou eu, e lle dixo, pero mira, hai que tal. E o de Viña de Martín tamén, cando o vello do deixou, quería deixar todo, entón colleron, e empezaron a preguntar aos parentes, e como facían, e como facía ser, e como facía... Xa fixeron, é normal. Por tanto, o proceso que está vivo, se pode, eu que digo facelo para o que non é remunerado. Porque o fixeron no viño. O mundo de pasta, xa sabía, el Consejo Regulador... Bueno, esta é unha experiencia un pouco diferente, que non vamos a entrar en No, temas, pero eu penso que o que dices tú antes é de recoller a xente, non? Pero seleccionar, que queremos? A mí me interesa moito O nabo, y el conocimiento. o nabo. No, é que nos estamos pensando... O papel do nabo a mí me interesaba moito nas rotacións que son exitosas desde o século XVIII para garantizar a especialización ganteira. E que papel cumple aquí e que papel cumple no Reino de Inglaterra. Allí chaman Revolución Agrícola e aquí... Bueno, non se pode decidir, pero bueno, nos de feito temos granacións. Sí, bueno, pero por eso... E o que dices tú te vas a zona que tienes... Pero o que O digo que pasa é que hai que facer, si queres facelo dunha forma para todo para este grupo, si que hai que establecer unhas pautas para que se... Estamos fora. Temos que diseñar o que queremos preguntar, para qué, de que forma, temos diferentes enfoques, pode ser un estudio de caso local, se está facendo, pero non falo un estudio de caso local, eso é máis habitual. Eu falo de unha cousa máis ambiciosa ou menos. máis ambicioso. Depende. Nós fixemos 500 entrevistas, no proxecto de historia. E cada quen ten os seus méritos. Preguntar non hai problema. Vamos. Sí, non que preguntar. Vamos comer aquí onde tomamos café. Só unha cousa que me esqueci de decir. Dentro das actividades, hai unha que eu quería facer que creo que nos pode interesar, se estáis de acordo, que é coller a dous xeógrafos, un especialista en xeomorfoloxía e un especialista en biología e xeografía en bioxeografía, e que nos expliquen a paisaxe.
fixemos antes no monte, que nos expliquen o que vemos. O que é unha práctica que eu fago con os alumnos. E, bueno, eu creo que pode ser un medio tamén de facernos preguntas. Non sei cando podemos encaixar, pero podría ser para primavera, mellor. No Cabrera, teria que ser no Cabrera. Una unidad esa que tenga que ir a USC. Y antes que... Perfecto. Queda inaugurado este. Queda inaugurado este pasado.